Ola, chicos e chicas, non sei se vos acordades de min, son David, o bibliotecario de aquí de Taboadela. Nada, espero que vos gustara hoxe a conversación que tivemos. A min encantoume, encántame o meu traballo e sobre todo sabedes o que máis me encanta, que é explicar o que facemos aquí nesta biblioteca, que aínda que é pequeniña, pois facemos moitísimas cousas, vale? Mirade, ademais estou aquí detrás da estantería dos contos que falábamos á mañá, vale? Así que, pois nada, agardo vos que veñades buscar estes libriños, vale? Pa ler vos e pa que vos lean. E nada, esperamos vos cos brazos moi abertos. Unha aperta moi forte para todos e todas.